Doa, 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 era costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todo, se iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. A muller que é caladiña e non di mal de ninguén, canto máis baixiño mira, cantos máis amores ten. Así reflicte a copla popular o papel subalterno da muller na sociedade dos nosos avós. Papel que, en boa medida, se resiste aínda hoxe a ser enterrado cos refugallos da nosa historia. Moitas das nosas aboas e das nosas nais, sen dicir mal de ninguén, souberon sementar doa a doa nos seus fillos e fillas o queixume da súa vida tolleita para que agromara a inquedanza da igualdade e nos puidamos namorar coa mirada ergueita. O home era que levaba os cartos a casa e, por tanto, a muller, pois, estaba moi circunscrita a esa situación de traballo na casa. Porque cargaban sobre dela os oficios de limpiadora, cociñeira, aseadora dos nenos, do marido, do home. Naqueles tempos a muller era unha esclava dunha casa, que cando se casaba iba para unha casa, a muller dicíalle, trouxe unha hora para casa. Non, trouxe unha criada sin soldada, ou sea, sin sueldo, que era o que existiaba naqueles tempos. As mulleres eran esclavas de todo, e por encima non eran donas de nada. E aquelas mulleres, como non aportaban diñeiro ao patrimonio familiar, pois parecía que xa non tiñan dereito ningún, e o home humillabas, sentíase o dono de todo o que había na casa. E esos malos tratos tamén son tremendos, e deso sí que existían moito máis antes. Era algo así como en animales a vaca gallega. Pero había vacas que había que andar con elas por diante. Mi madre. Teño levado tantos tombos diante do gando que, bueno. As mulleres andábamos moi arrastradas, cargadiñas como animales. E dille de Fonte de Virtudes, José, mira que non é así, Por que? Picallar as vacas e as vacas pasan por riba da muller, e non pode ser así. Eso non é traballar, Eso, pois que corra para adiante. As mulleres, cando estiveron dignificadas hasta o punto en que puderon chegar, porque durou moi pouco, foi durante a República, non? Ata aí, pois, non tiñan direito a voto, sufragio universal, non tiñan direito a compra-venda, non tiñan direito apenas a nada, non? Unha muller non podía ir a tomar un café sola, unha muller non podía ir cunha compañeira a tomar un café, unha muller non podía ir cunha compañeira a un paseo. Bueno, o momento que te casabas xa non podías ir a ningún sitio. A muller estaba moi sujeta ao que dicía o home. O home podía entrar e salir cando quixera, pero a muller tiña que estar sujeta á casa. Teño un familiar que decía unha frase moi curiosa. Decía que a muller perfecta era metidita en carnes, metidita en años e metidita en casa. Unha vez, vindo eu de noite, viña un señor un pouco borracho e dicían que lle pegaba á muller. Pero non se vía nada. Eu vin detrás dele e fun mirando e levantou-na da cama e doulle unha malleira. Ela tiña 7 fillos e calou a boca e levounas e non pasou nada. Tanto como de chegar a matalas como ahora, no. Este trato violentísimo de ahora, no. Pero as mulleres seguían sendo uns humanos
tristeza decirlo, pero así de segunda categoría, ¿eh? Doa, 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 eres costureira, doa, doa, outra mañá banaleira, doa, doa, e doa, doa. Malos tratos físicos non había moitos, pero había malos tratos de palabra e obra. Porque a muller naquele tempo estaba bastante discriminada, pero estaba conforme, porque creíase que xa a vida era así. A muller non protestaba, porque lle parecía incluso que o home tiña certo dereito sobre ela. Eu conocín algúns que o home pejáballe moita a muller e a muller tiña que escapar da casa cos fillos e a mellor por dormir nun alboio ou marchar para a casa de algún familiar se tiña por ali cerca. Porque ele emborrachábase, non sabe? E ele que a borrachera era moi duro. Existía porque os homens algúns eran borrachos e viñan e pejaban ya a muller. E a muller nunca se separou deles. Sempre aguantou. Antes non se sabía tanto, pero é que creo que antes levaban esas cousas un pouco máis escondidas. Hay un refrán muy viejo que decía: los males de mi marido nadie lo sabe si yo no los digo. Antes no había malos tratos, porque el destino de la mujer era que fuera maltratada. Aquela muller gritaba horriblemente, aquelas criaturiñas choraban horriblemente. Cando pasaba por ali, sentía aquelas criaturas chorar e o meu justo era entrar, coller un pau e darlle aquel home, porque viña vivido e chegaba a casa e empezaba a paus coa muller, cos fillos. Dille: no, pégoche precisamente para que te decates disto, que se non facendo nada che dei un tortazo, que será se me faz se me faz algunha. Sabíamos que viña jodido, tiñámonos que agachar, que senón había leña. Cuidadiña moi raras, pero tamén había algunha muller que... Eu xa vi unha muller que lle dou unha trompada na cara. Ante o público, Un día viñalle cun ollo morado, outro día viña con un brazo en cabestillo, sempre viña así un pouco lastimada, decíalle que caera. E entón miña mãe deuse conta de que algo ocurría naquel caso, e preguntoulle: pero que le pasa e tal? E dice ela: nada, nada. Dice: non será que lle pega seu marido? E dice ella: bueno, señora, pega no seu. Creo que con unha man fixen autopsias de violencia de xénero en toda a miña vida profesional tal. E para iso os casos eran patolóxicos no que mataba a muller por celos. Malos tratos habíos como hoxe, pero aguantaban ali, non había unha separación nin a tiro. Doa, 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 eres costureira, doa, doa, outra mañá banaleira, doa, doa, e doa, doa. O que pasa é que a muller non acudía aos tribunales para defenderse desas agresións. Unha muller non podía ir a unha comisaría, por exemplo, a denunciar que o home lle había dado unha malleira. Non podía denuncialo. En primeiro lugar, porque iba a ser cousa de risa. Se lle podían reír na cara. Era incluso daballe vergonza que o home lle pegara, e non se contaba tanto, pero creo que malos tratos houbo sempre. E, sobre todo, había unha cousa que era tremenda, que eran os tratos psicológicos. O home humillaba moitas veces á muller. Y que el marido tratara de inútil a la mujer en público y decirle todo, pues nada, y la otra tenía que reírse y como diciendo: hay que ver mi marido qué cosas tiene. Cando unha muller protestaba polo maltrato recibido na casa, o cura non lle dicía: pois isto hai que arreglalo, vamos a ver como, trae o teu marido, a ver se falo con el. Podía haber unha conciliación desa natureza. Non, o que lle dicía era que máis padeceu Cristo, que apañara co aquelo, porque era unha condición cristiana, recibir malleiras e soportalas. Porque unha vez unha amiga miña pegoulle o marido
e foi ao médico, rompeu un brazo e foi ao médico. E lle dixo, vou te denunciar. E dixo, bueno, dixo ao médico, quanto é? E dixo, son 5 pesetas. Aí ten 10 para cando lle volva a romper o outro. Eran as 11 da noite e eles non apareceron. Eu e malos rapaces fomos para a cama. Era 1 da mañán cando viñeron. E... bueno, mi madre. Entón xa se sabía que a muller casada tiña que saber levar o marido e non estaba ben que o contrariase. Pero eu vi os veciños dali, que viñan borrachos e pejaban ya a muller e además tiñan a carteira no bolsillo e lle daban cartos pa nada. Suerte que había ali unha veciña que chamaban señora Estrella, miña provincia. E vivía ali nunha casiña vella pegada á nosa. E el queríame tirar pola ventana para fora, xa me tiña pola ventana para fora, que a miña morte que apagaba con un papel dun cigarro. E dille ela, "Che, mira o que fais. Mira que prove de ti. Mira que non fajas eso. Non tira a muller pola ventana." E embaixo o camiño era fondo, era todo pedra. Eu calada, eu sin chiar. E eu a morte da miña muller pago con papel dun cigarro.